Hoxe imos de facer unha entrevista a un bello amigo de Manuel María, Paco Martín, ao que se dedican as letras galegas este ano. Paco Martín é un mestre e un escritor coñecido lucense. Como escritor, unha das súas obras máis populares é Das cousas de Ramón Lamote, traducida a varios idiomas, coa que gañou o Premio de Barco de Vapor e o Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil. Bos días, Paco, gracias por dedicarnos uns minutos. Hola, Paula, bos días, claro que sí. Dime. Paco, como coñeceu a Manuel María e cal foi a súa relación? Pois conocino cando saliu a miña primeira novela, que debeu ser no ano 1970, eu sei, fíxate, xa 70 e algo, 74, 75, non sei. Manuel María puxose en contacto comigo porque lle gustara moito a novela e, bueno, a ver se podíamos falar e demais. E falamos. E desde aquela, pois, fixémonos moi amigos, fixémonos moito. E, cando saliu Das cousas de Ramón Lamote, o protagonista, Ramón Lamote, é dibuixante de soños, por encargo, e profesor de chairego. Manuel María, xa o sabes ti ben, era o gran cantor da Terra Chá. Ele é do Outeiro de Rei, entonces a chaira era para ele a que maravilla. E claro, que aparecese un personaxe literario que fose profesor de chairego, o Manuel aquel un cantoulle, non? Entonces estaba o home tolo con Ramón Lamote e co chairego, que é un idioma pintoresco que non existe, pero que de calquera maneira os dá. Home, con decirche que para unha traducción que fixeron do libro inglés, chamaronme desde Nova York porque non sabían que era chairego, non? Nin eu fun capaz de explicárselo naturalmente. Dixen, non, deixen chairego porque vale perfectamente. E Manuel foi bueno, fomos moi amigos, quixémonos moi ben, tratámonos moito e eu fun un gran admirador da súa obra literaria e da súa obra persoal, porque era unha excelente persoa. Non sei se contestei demais, supoño, pero... Manuel María comezou a súa carreira literaria participando con 20 anos no ciclo de conferencias Jóvenes Valores Lucenses, pero el era fillo de labregos. Tivo alguna motivación ou influenza que o levase a convertirse en escritor? Si, a súa formación é... O pai de Manuel morreu sendo el un neno. Ele era, vamos, dunha familia de labregos de Outeiro de Rei, unha familia bastante potente, non? De labregos potentes, pero o pai morreu bastante novo, sendo bastante novo el e sendo un neno prácticamente Manuel María, e entón el veu para Lugo, donde o seu tío, tiña un tío que era cura, era o cura de San Froilán, párroco de San Froilán, e profesor de filosofía no Instituto Femenino, de tal maneira que claro, el estivo na casa de seu tío cura, que era un home cultivado, lóxicamente, unha persoa licenciada en filosofía e un home no que había un nivel literario e cultural bastante alto. E Manuel estudiou aquí o bacharelato e despois marchou para Santiago. Aí había un problema, o seu tío cura, que era o que lle pagaba os estudios e todas estas cousas, quería que estudiase Direito. Pero o Manuel, que tiña unha vocación literaria moi considerable, quería estudiar Filosofía e Letras. E entón aí tuveron unha discusión potente de tal maneira que ao final el non estudiou Dereito, pero acabou sendo procurador dos tribunais, non? O sea, vivindo da cuestión do Dereito. Entón, claro, el, aínda que era un fillo de labregos e da aldea e demais, pero el criouse nun ambiente cultural, pois, de certo nivel, como era o do seu tío cura, que foi unha persoa importante en Lugo, ademais, na súa época.
A ver, Manuel María era escritor político e chegou a ser concellar en Monforte. Traballaba como procurador dos tribunais. 3 facetas nunha persoa. Cal delas cree vostede que era a predominante e que se consideraba el realmente? Él considerábase fundamentalmente poeta. Él era como escritor, pero fundamentalmente poeta. Él sentíase un poeta popular, sentíase un poeta, él decía muchas veces que era un poeta labrego, ¿no? Realmente era un poeta que Manuel María tiña unha cultura enorme e unha memoria prodixiosa. Iso parecíase a súa nai. A nai de Manuel María, que o coñecín, señora Pastora, tiña unha memoria genial, o sea, aquilo era increíble, aquela señora acordábase de todo, de toda a vida, pero non das cousas que aos vellos nos pasan, que nos acordamos moito do pasado e pouco do actual ou do presente. Non, a señora Pastora acordábase de todo, desde que era unha nena hasta 10 minutos antes da conversación, non? Era unha muller encantadora. E el, Manuel, a él o que lle gustaba, él dicía que él era un conversador, a él gustaba de falar. A mí dicía, a mí o que me gusta é falar, e cando non teño con quen, escribo. O seña que era un escritor popular, escribiu, xa sabes ben, unha obra enxente, non? Escribiu moitísimo e moi ben. E el fundamentalmente, ainda que escribiu ensaio, un magnífico ensaio, fixo xornalismo moito e moi ben, escribiu prosa, novelas, novelas para rapaces, novelas para adultos, pero el fundamentalmente consideraba que era poeta. A él gustaballe fundamentalmente a poesía e efectivamente foi un mestre da poesía que abriu camiños aquí en Galicia e fora daqui. Él era un home moi influenciado por certa poesía, por exemplo, él era un admirador de algúns grandes, Salvador Espriu, por exemplo, do gran poeta catalán, e de Henri James, o francés, que era un dos grandes poetas da época e tal, e como era eso, un home moi culto, moi sabido, moi enterado, un lector apasionado, e unha biblioteca increíble, pois deso, el de procurador dos tribunais servíalle para comer todos os días, porque, claro, hai que sacar algo de diñeiro para poder manterse. E despois, o de político, bueno, era o seu compromiso con Galicia, fundamentalmente o que o levou á política. Ele foi durante algún tempo concelleiro en Monforte de Lemos, que é onde exercía a súa profesión de procurador, e onde viviu moitísimos anos, foi ali concelleiro, pero vamos, ao final a política non era a política activa, esa de participativa directa, de ser figura política, non era o que máis lle gustaba a él, non? Él era un político como somos todos, non? Pero era un político dos que funcionan ese nivel, non? A nivel de lo que facemos todos os demais, participar, pero él era un home ao que chamaban de calquera sitio, e sempre iba, acudía, estaba en todo, colaboraba con todos os centros de ensino, con todas as partes que chamaban, ali estaba él, encantado, home, e voluntarioso. E ambos os dos comparten afección pola literatura, pero vostedes pertenecen a xéneros diferentes. Manuel María é do mundo da poesía e vostede do mundo da narrativa, aínda que el tamén fixo os seus pinitos na literatura infantil, na que vostede é un verdadeiro especialista. Tiñen algunhas inquietudes comunes do punto de vista literario ou tiñen opinións diversas? Home, non estábamos de acordo en todo, como é lógico, non, ademais sería feo, non? Hai que discutir de vez en cando, non? E discutíamos, cando íbamos no coche, el
O Manuel, pois, era un fumador bastante, era bastante fumador, entón, cando íbamos a algún lado de viaxe, el non conducía, non aprendeu a, non sacou o carné de conducir nunca, era cómodo, tamén no Boneira, estes así conducía a muller, non? Eles iban de copiloto. E entonces o Manuel dicíalle a súa muller, dicíalle, non, mira, que vaya Ángela, que é a miña muller, que vaya ela contigo e así eu vou no coche de Paco para poder discutir de literatura. En realidade, el viña porque eu lle permitía que fumase no meu coche e esa letra non lle permitía fumar no dela, non? E entón, tiñamos moitísimas cousas en común, lóxicamente, porque temos aficións moi pero, sí, había cousas nas que describábamos algo pouco, porque el fixera un libro que é Os soños da gaiola, que foi un referente da poesía infantil que despois musicou Suso Bahamonde e cantou, que se fixou popular, tan popular que eu recordo que aí atrás, non hai moito, hai un dos poemas de Manuel, non? Que de Terra Chá, que se chama O Carro, tú conocerás seguro, claro, non? Que cantan Mini e Mero e esta xente, pois eu recordo que aí atrás, non hai moito, pois debeu ser polo San Froilán. Houve aí na Praza de Santa María un concerto que deu un grupo, non me acordo cal deles, e resulta que cantaron O Carro e debía haber, pois, igual 1000 e pico persoas na praza, e cantaron e cantou toda a praza, porque todo o mundo sabe esa canción, o sea, é unha canción que xa pasou a ser popular, non? Xa non é de Manuel, nin é de Mini ou Mero, non? Xa é de todos. Esa forma de contactar coa xente do común, coa xente daqui de Galicia, eso é o que era unha das grandezas de Manuel María, entre outras moitas. Pero normalmente estábamos de acordo en bastantes cousas, isto é a realidade. Levábamos ben. A última cousa que escribiu un relato pouquiño antes de morrer, que me deu antes de que se publicara, publicouse despois de morrer el, que me deu no hospital no que estaba ingresado, pois resulta que me ten a min de protagonista, porque tiñamos, el cantaba moito ao río do Outeiro de Rei, un regatiño, o regato do Cepelo, que el dicía que era porque nace, é un regatiño, nace e morre porque desemboca cerca do Miño, nace e morre en Outeiro de Rei, entón el dicía que era un río que era da súa tribu solo, non? Entón, tiñamos a broma porque o río non é río ni de nada, é un regatiño de nada, pero se tens curiosidade, cando pasedes pola autovía que pasa por Outeiro a ver a Coruña, veredes que hai un enorme letreiro, tanto ao ir como ao vir, que pon regato do Cepelo. Isto é unha das cousas que eu admiro, e a posibilidade de que un poeta consiga mover a xeografía, porque o letreiro do regato do Cepelo na autovía é moito máis grande que o do río Miño, ou seña que aquelo foi posto para que Manuel María pudese sentirse orgulloso. O primeiro que fixo foi mandarme unha fotografía naquele está antes de que inauguraran a autovía, está debaixo do letreiro do regato do Cepelo. E entón, unha vez, cando el se xubilou como procurador, fixemos aquí os amigos, así fixemos unha comida de despedida e demais, e despois fomos, para facerlle unha homenaxe, fomos todos a Outeiro de Rei a visitar o regato do Cepelo,
pero non chegamos ali porque estaban en obras da autovía e estaba todo aquilo cheo de máquinas e había unha lameira tan grande que eu metín un pé na lama, non? Entón el aproveitou aquilo para dicir que eu quixera, estuvera a piques de afogar, non? No regato do Cepelo e demais. A el é que eu, cando estábamos a alguna mesa redonda ou alguna cousa destas que estábamos en público e salía o regato do Cepelo, que salía sempre, porque ele procuraba que saíse. Ten un libro dedicado, de poemas dedicados só ao regato do Cepelo, algúns preciosos. E eu decía, non, si, é un regato, eu unha vez fun ali, cando aínda non conocía o Manuel, pero, bueno, fun mirar o regato do Cepelo, porque non o conocía, fun ver e tal, entón, non daba con el, buscaba, entón vin a un paisano e preguntei, e dixen, mire, aquí non hai un que chama regato do Cepelo e tal, e dixen, sí, está usted nel, e iso, o Manuel, me falaba, decía, cara a boca, que este a pouco afoga ali, porque, demais, e entón, el escribiu ese último conto que escribiu, no que sostén que eu estuve menos mal que conseguín sair, pero con moitas dificultades da moita aula que leva o regato do Cepelo, no que non van non sei se poden nadar unha rá, verdad? Pero bueno, vexe. E hai un gran debate acerca de si un escritor debe ou non utilizar a súa obra para fins políticos. É unha realidade que Manuel María posicionouse políticamente e que isto aportou de certos sectores intelectuais que non aprobaron. Que motiva a Manuel María a entrar no mundo da política? Bueno, os motivos que tivo foron os motivos que todos temos para participar de alguma maneira na vida pública, non? Ou na vida política. El tiña un amor, un interese por Galicia enorme, non? E el buscaba a maneira de contribuir a que todo eso se espallase, a que houvese, a que fose moita máis a xente que entendese a realidade galega. E el, iso fixo participar en política directamente sempre. E é verdad que sí, que en efecto, algo ou bastante, dependendo das épocas, claro, influiu na súa obra literaria, especialmente na poética, pero non sempre. Non sempre. Ou seña, aí nos anos 70, como ti xa tiñes aí anotado, nos anos 70 Manuel era un activista político, el e a súa muller, esa Leta, eran moi activos políticamente, tuveron problemas políticos, claro, estábamos nunha dictadura onde calquera forma de saírse da norma obrigada supoña xa problemas sempre coas autoridades. Nunca tuvo problemas excesivamente graves, pero sí censura na súa obra literaria, pero eso pasábanos a todos, non? O sea, había que pasar a censura, o sea, líanche todo antes de publicalo e tachaban cousas, non? Que ás veces lles facía caso e outras non. A verdade é que ás veces facías desaparecer aquilo e outras deixábalo quedar e ao final non era tampouco demasiado grave, xa nos anos 70, claro, antes supoño que sí, pero el tivo unha participación política moi directa e aquilo supuxo que había persoas que non estaban moito de acordo, non tanto coa política ou co seu pensamento político, porque iso é persoal e ninguén se pode, non ten dereito a meterse moito a fondo nel, senón en que el, sendo un escritor con a popularidade como tiña, moi considerable, e ademais un home, pois tamén el moi considerado como persoa e tal, que tuvese influencia, pero bueno, el facíao precisamente por iso, para poder influir. Eu creo que el fixo moi ben cando participou directamente no feito político e fixo moi ben cando deixou de participar, ou seja, iso é algo no que
que era unha cousa persoal, que dependía del, e que se sentiu, certamente, realizado naquel momento e deixou de sentirse noutro momento, que isto pásanos a todos, non é? Manuel María cita en bastantes das súas obras a súa esposa Saleta. Chegou vostede a coñecela? Sí, conocina e conózoa, non? Saleta é unha muller moi guapa. Tamén Manuel María era un home moi guapo, quero dicir que formaban así unha parella moi aparente, non? Que diría él, era unha forma de falar que tiña. Saleta tivo unha influencia na vida de Manuel fundamental. Eu estou convencido de que Manuel María entraba nun banco e non sabía onde tiña que dirixirse. Non, eu creo que se o metes nun banco e lle dis, mira, vai aí, vai a esa ventanilla, estou seguro que non sabe que facer. Saleta levaba todo. Saleta montou porque moito pola súa postura política e por outra serie de circunstancias, o seu traballo de procurador en Monforte non era todo o vallante porque el pensaba que podía ser, non? Ou que merecía ser. Entón, el, para ir vivindo, daba clase nunha academia ali. E entón, gracias a Saleta, montaron unha librería, a librería xestral, en Monforte, que funcionaba moi ben, porque, claro, eso entendían, non? Tanto ele como a Saleta, e eso foi, o que lles deu, económicamente, un pulo importante. Saleta era, agora sigue sendo, non? Ela, pero era para el, fundamental, a base fundamental. El era incapaz de facer nada. El sempre che dicía, no, eu se algo deseo é morrer antes que a Saleta, porque como me morra ela, eu non sei que facer, e ademais é que é certo, non sabía, ou seña, tampouco nunca se preocupara disso, sempre se preocupara ela, e o home perdeu o hábito de tratar coa administración, con os bancos, nestas cousas que son necesarias. Moitísimas gracias, Paco, por dedicarnos estes minutos. No, por Dios, eu encantado, vamos, sobre todo falar de Manuel, que amigo meu, falar eso, unha rapacilla así como a ti, que ten todo o futuro por diante, e iso é fundamental.